feito que nos atopamos nestes momentos pegados ao puente grande de Baldaio. Dicir, os muxes mortos. E non hai nin un nin dous, hai moitos. Bueno, como era previsible, pois a auga seguiu subindo e nós xa tuvemos que tomar medidas, tapiar as portas con area e con madeiras e plásticos para que non nos inunden as cousas que temos dentro das casas. Me pregunto se cando as medidas cheguen estaremos vivos ou afogados. As vallas puxémolas nós para que os coches que veñen a mirar a situación non se metan dentro da auga, porque por parte do Concello, nin por parte de Costas, nin por parte de nadie veu a poñer nada. Como podedes ver, na ponte está completamente xa cuberta e chea de porquería, claro. E isto é un vaivén de coches seguido a mirar que é o que está pasando. Bueno, podemos ver alá ao fondo como xa só queda unha parte non cuberta pola auga na ponte, vedes? Como alá ao fondo tamén xa hai auga.